Ola, son Manuel Meizoso López, candidato do PSDG-PSOE ao Concello da Capela. Como vedes, fálovos desde aquí do Mosteiro de Cabeiro, un dos máis emblemáticos lugares do noso Concello da Capela, que foi rehabilitado pola Diputación de A Coruña en colaboración co Concello. Inaugurouse fai un par de meses e, bueno, como poderedes ver, quedou todo moi bonito. Temos un programa electoral co que nos presentamos que engloba tres actuacións básicas que queremos levar a cabo, que son os servicios sociais, a participación cidadá e os servicios públicos. Entre os servicios sociais queremos destacar a atención á asistencia domiciliaria e a axuda a dependientes para persoas da terceira idade. E logo, en colaboración coas distintas asociacións que temos neste concello, promover actividades tanto culturais como deportivas para as persoas tanto maiores como de menor idade, para todas as persoas. Canto a participación cidadá, pois queremos, desde o Concello, promover, axudándonos das novas tecnoloxías e redes sociais ou incluso cara a cara, para que calquer veciño poda estar cerca de nós e nos poda comunicar as súas inquedanzas ou as súas preocupacións ou, calquer cousa. Continuar co mantemento de todo o que temos traballado de antes, que son o mantemento de pistas, continuar coa rede de abastecemento de auga e continuar coa rede de saneamento nos lugares que aínda faltan por acometer. A industria, temos industria na Capela, a verdade é que temos moi pouca, casi todo se basa na gandería e agricultura, aínda que moita xente traballa a maiores fora, en As Pontes e Ferrol e en outros sitios, pero temos varias, 4 ou 5 industrias pequenas que teremos que apoiar e teremos que fomentar para que non vayan a menos. No tema de turismo temos moito que falar do turismo, porque a Capela é un lugar, a verdade é que é un lugar maravilloso, polas súas paisaxes, por as súas xentes, a gastronomía, as festas. Temos moitos establecementos dedicados á gastronomía, toda a gastronomía con produtos da nosa terra. Calquer visitante na Capela saldrá contentísimo. Na Capela os socialistas vimos gobernando dende vai 28 anos, os veciños saben como estuvo a Capela, como estaba fai 28 anos, saben como está hoxe, os servicios que temos. Foi un traballo que, a verdade, que enrixiu os pasos do noso concello hasta este momento, eu creo, que deixou a Capela nas millores condicións.